Nos deportes, Carlos, o Blusens Monbús quedou ás portas, un chisquiño da Copa. Si víamos os titulares, o final era apertadísimo, ao cabo non puido ser. Estivo moi preto, Estudiantes gañou o Barcelona, así que o Blusens Monbús só lle quedaba gañar o Juventud, pero o Blusens Monbús caeu en Badalona por 2 puntos de diferenza, 2 cuartos bons, un terceiro moi frouxo e un último cuarto de remontada que lle permitiu o cadro de Moncho Fernández chegar á última posesión con opción de gañar o partido ou de forzar a prórroga. Faltaban 5 segundos, o cadro santiagués ia 2 abaixo. Andrés Rodríguez asumiu a responsabilidade. Non lle saiu ben. Estragou a última posesión e as últimas esperanzas do Blusens Monbús de meterse na Copa. O Blusens Monbús comezou o partido con moita forza, chegou ao final do primeiro cuarto 9 puntos arriba, 15-24, grazas a un espectacular Alberto Corbacho, autor de 14 puntos nese período con 4 triplas. Pero o Juventud apertou no segundo cuarto e o descanso chegouse 37-43. 6 arriba. Pero no segundo tempo cambiou totalmente a historia. O Juventud apertou e o Blusens Monbús empezou a ter problemas para anotar. A Peña rematou o terceiro cuarto 6 arriba, a maior vantaxe en todo o partido. Meteu 31 puntos neste período. Así que o Blusens Monbús xogouse a Copa no derradeiro cuarto. Volveron saír frouxos e cando apertaron xa non quedaba tempo dabondo para remontar. Andrés Rodríguez tivo empate, pero adeus a Copa. Reunironse esta mañá na Sala Capitol para ver na Tobega 2 o partido no que o Blusens Monbús quería escribir unha nova páxina da súa historia. Liberaron ata o final do encontro, pero ao cabo quedaron coas ganas.